A Banda da Loba conforma un proxecto musical integrado por 5 mulleres. Elas son Andrea Porto ao baixo, Estela Rodríguez ao violín, Inés Mirás nas guitarras, Marcela Porto na batería e demais percusión e Xiana Lastra, que é quen pon a voz. Aquí as temos. Mentre se van acomodando, conto vos que o seu repertorio inclúe tanto composicións con letras da súa propia autoría como versións musicalizadas de textos de poetas contemporáneas. Contra o final do 2017 viu a luz o seu primeiro disco titulado Bailando nas rúas, no que contaron coas colaboracións de Guadi Galego e Tanxugueiras. No ano seguinte gañaron o premio Arritmar a mellor canción en lingua galega e desde aquela fartáronse de dar concertos, máis de 70, que se di pronto, dentro e fora de Galicia. Eu tiven o prazer de velas precisamente en unha actuación xunto con outras agrupacións no Teatro Rosalía de Castro. En 2019 presentaron Fábrica de Luz, un novo traballo centrado na figura da nai e que tivo tamén moi boa acollida. En este ano en que estamos, un EP titulado Hasme oír, en homenaxe a Xela Arias, composto por 4 cancións que levan os títulos dos 4 poemarios da autora, Intemperio, Tigres como a cabalos, Darío a diario e Denuncia do equilibrio, máis 3 interludios musicais con recitados de poemas, composicións ás que elas continúan sumando outras relacionadas de alguna maneira, aínda que sexa tangencialmente, coa figura de Xela Arias. E máis nada, desexándovos moitos éxitos para o futuro, abrimos ben as orellas para escoitarvos. A Banda da Loba. Fugarme en ti, un mundo co que vou sempre en guerra. Metida en ti, partiría destas caras que te observan e atentarías contra os corpos do desfile e marcharías coa esperanza esperanza no gaban. Irás, dirás que virás, co acento nas nádegas punzado. Irás, dirás que virás, se resido os teus setembros mato, se resido os teus setembros. Se resido os teus setembros matou.
Navego en ti, buscando a marea no deserto. Afundo en ti, no alento do teu corpo no meu peito. E berraría os imperios do incerto. E perdería a ollada no teu mar. E berraría os imperios do incerto. E perdería a ollada no teu mar. Irás, dirás que virás, co acento nas nádegas punzado. Irás, dirás que virás, se resido os teus setembros mato. Irás, dirás que virás, co acento nas nádegas punzado. Irás, dirás que virás, se resido os teus setembros mato. Se resido os teus setembros, se resido os teus setembros mato. Se resido os teus setembros, se resido os teus setembros mato. Moitísimas grazas. Xa pouco vos podemos contar de case nada, nin de nós, porque nos fixeron unha presentación moi ampla, e moito menos de Xela, porque tamén nos falaron moito dela. Pero, bueno, si podemos falar un pouco mellor da relación que nolas cinco, non? Pois tivemos neste caso coa figura de Xela Arias. Deixademe beber un segundiño. Nós como lectoras coñecíamos, bueno, eu diría que bastante ben a obra de Xela xa desde hai tempo. De feito, decidimos comezar a musicala para o disco que sacamos no 2019, Fábrica de Luz, porque nel queríamos facer unha homenaxe a todo o que nos consideramos a figura de nai, entendida nun sentido moi amplo, da palabra, e dentro desas nais que para nós eran fábricas de luz e que de algún xeito pois contribuían a nosa identidade como persoas e como banda, pois estaban tamén as escritoras que nos gustan, que seguimos, cas que concordamos e que o máis importante que foron as que nos abriron camiño de moitas maneiras para que hoxe nos poidamos facer o que facemos e coa liberdade na que o facemos, non? Xela era unha desas escritoras e por iso quixemos que estivese nese CD. Nesa ocasión, pois, musicamos, bueno, fixemos unha adaptación do seu poemario Tigres como a cabalos e fixemos esta canción que acabades de escoitar. Que pasou despois? Pois que lle dedicaron o Día das Letras Galegas e nos puxémonos contentísimas porque era unha figura que queríamos seguir a traballar e veunos que nin pintado, non? Era a excusa perfecta para seguir a musicar a Xela Arias. E dese xeito foi como apareceu Asme Oír, que foi o EP que publicamos este ano. Como ben vos contou antes a compañeira, que contén unha canción por cada un dos poemarios da escritora de Xela. Hoxe aquí tocaremos nada máis que 3, por poñer así unha pincelada musical ao acto, que ian introducidos por uns interludios recitados con base musical que nos parecía a mellor idea como para ir conectando uns e outros, non? E facendo como unha introdución tamén ao que se ia escoitar despois. E precisamente, imos tocar agora un deses poemas, para nós probablemente, cunha importancia especial, nesta ocasión, sobre todo, porque está aquí Darío, xa sempre que o tocamos diante de Darío ponnos moi nerviosas, e tamén, por suposto, porque é un poemario que eu creo que ten unha importancia especial, debeu ter unha importancia especial na vida de Xela, porque fala da maternidade. É unha importancia especial para todas as mulleres que vimos detrás, porque como que abre unha fenda, non, na idea de
maternidade, de como vivila, aboga pola liberdade do neno, neste caso, na súa aprendizaxe, no seu vivir, para que poida ser o que queira ser, non? Sempre coa compañía da nai, pero sen ese exceso de celo, non? Que a veces parece que ten que ser a maternidade e non ten que ser así. Así que imos con Darío a diario. Darío a diario, fantástica invasión. Darío a diario, invasión sen ocasión. Invadiuse miña vida de cueiros e biberóns, de roupiñas pequenas e xoguetes de cor, de risas, choros, agarimos, de risas, choros, agarimos. Disma mamá, e consegues 8 pasos seguidos sen axuda cara a nos. Disma mamá, enchesme de forza contra o pánico. Darío a diario, fantástica invasión. Darío a diario, invasión sen ocasión. Darío a diario, fantástica invasión. Darío a diario, invasión sen ocasión. Ocupa un cuarto da miña xigante, por iso detesto un pouco tantas palabras, todas para ti, son a raíña parlante, emperatriz de sonidos, cultura incendiante. Consegues 8 pasos seguidos sen axuda cara a nos. Disma mamá, enchesme de forza contra o pánico. Disma mamá, e consegues 8 pasos seguidos sen axuda cara a nos. Disma mamá, enchesme de forza contra o pánico. Darío a diario, invasión sen ocasión. Antes de rematar, queríamos darles grazas á Real Academia Galega por traernos aquí esta tarde para compartila con todas e con todos vos. A vos tamén, por suposto, por estar aquí. A familia de Xela polo agarimo que sempre nos transmitiu todo este ano que tivemos a sorte, non? De compartir con eles moitos momentos. Eles sí que fixeron unha gran xira este ano, falábamos antes. E é unha alegría, non? Que fose así, que houvese tanta actividade alrededor da súa figura. Non sei, algo creo que compartimos en concreto con Xela, ademais desde o comezo, nos inicios da banda,
e a convicción que ela tamén tiña de que era necesario sacar a poesía do sillón dos lectores e das lectoras e conquistar con ela novos espazos. Nós tamén o pensamos desde sempre, por iso ademais de facer as nosas propias letras, tiramos das letras de poetas clásicos e clásicas e tamén contemporáneas para leválas aí onde vaya a Banda da Loba, disfrazándoas, como vedes, de melodías así un pouco diversas en estilo, e tamén nos queremos chamar, moitas veces dicimos que son pegañentas, non? Para que a xente escoite a poesía e que lle entre polos oídos e non teña maneira de sacala. E ademais diso, de transmitir a poesía a outros espazos, tamén nos gusta denunciar o equilibrio de algún xeito, non? Porque non chega con cantar, igual que non chega con escribir, simplemente de cousas banais. Queremos que hai que lanzar mensaxes necesarias nos lugares onde teñen que chegar, e a iso nos dedicamos nós, pois, ademais de levando, neste caso, os mensaxes de Xela, pois falando nos nosos concertos de moitas cousas como de feminismo, diversidade, memoria histórica, moitísimos temas que nos preocupan e que nos fan ser quen somos, igual que Xela denunciaba o equilibrio, e precisamente con esta canción de Denunciamos o Equilibrio despedímonos. Moitísimas grazas. Que quero dicir, che pregunto, que quero establecer por non errar este minuto meridiano, rosa de ventos, o pensamento que me fala argalla, silencios extendidos, se acaso perdo un intre de palabra, que me fala argalla, silencios extendidos, se acaso perdo un intre de palabra. Non fales, me digo, non fales, non fales, me digo, non fales. O tempo andarando estropicios na terra dos azuis desconsolados. Que quero dicir, che pregunto, que quero establecer por non errar este minuto meridiano, rosa de ventos, o pensamento, e a lagoa na familia dos invernos, medra en neve patinada, quedo en pé parada no bosque, quedo en pé, quedo en pé. Non fales, me digo, non fales, non fales, me digo, non fales. O tempo andarando estropicios na terra dos azuis. Non fales, me digo, non fales, non fales, me digo, non fales. O tempo andarando estropicios na terra dos azuis desconsolados, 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 desconsolados. Moitísimas grazas. Ben, pois con isto finalizamos o simposio de hoxe. Un saúdo
e un cariño moi grande para toda a xente que nos está seguindo por streaming, que nesta xornada no que escoitamos 3 maravillosas intervencións sobre a voz poética de Xela, e despois escoitamos a propia voz de Xela por estas maravillosas mulleres da banda da Loba. Moitas grazas e vémonos o xoves que ven.